Traduzo o seguinte texto. Tung tung sahur. Sahur cun tralalerito tralalá. A ver, tun adverbio. Alicia, nin tuntún ni tralala. Toca vídeo do Consello Escolar. No. Pero queda menos dun mes para a selectividade. E menos dun ano para GTA 6. Veña, dalle. Ola, Ponte Caldelas, comezamos coas novidades. Sabías que o vindeiro curso haberá novas luces LED pro redor de 20 aulas? Excursións. Este trimestre haberá máis. Por exemplo, o 16 de xuño haberá a excursión para todos os cursos, a xornada de convivencia. En primeiro da ESO teredes o 30 de maio excursión a Gran Saquirico e o 29 o Correlingua. Novos titores. Valoras engadir novos titores de convivencia en primeiro ou segundo da ESO a maiores dos propios titores. Isto no vindeiro curso. Estes titores axudarían a resolver pequenos conflitos entre iguais. Nova dirección. Non houbo proxectos para a futura nova dirección. Esta será elixida por inspección. Notas. O 20 de xuño rematan as clases e o 25 darán vos as notas a toda ESO e primeiro de BAC. Peticións do alumnado. Intentarase cambiar a hora do reloxo en primeiro ESO D e en terceiro ESO C arreglar o encerado que treme, o caixón e a cadeira. Ademais, engadirase o paragüeiro. Tamén arranxarase o ordenador en primeiro ESO C e intentarase cambiar todas as manivelas rotas por cintas. Por último, quero agradecer á dirección que moitas das peticións do pasado trimestre xa foron cumpridas, como a dos reloxes. Cal foi a vosa novidade favorita? Deixádeo nos comentarios.